todas estresadas, imos a falar dunha muller que foi á guerra durante unha época na que a verdade o ambiente era máis ben de rexeitamento cara a eles, a época da Antiga Grecia. Este foi o caso de Artemisia I de Caria, filla de Lídamis, rei de Alicarnaso e de unha aristócrata de Creta. Foi casada cun rei do cal se desconhece o nome e do cal quedou viúva moi pronto, pero cun fillo ao cargo. Voltemos atrás que aquí Alberto está falando de Alicarnaso como se fose Pontevedra. Por se non sabedes onde situalo, era unha cidade-estado grega situada en Caria, que pertencía ao Imperio Persa, o que hoxe en día é Turquía. En segundo lugar, dirixiu as tropas auxiliares do rei Jerjes I nas Segundas Guerras Médicas. Sí, sí, ese tío tan famoso e feo que sale na película de 300. Que non vos soa a película? Isto é rastrexando pola historia! Agora sonamos máis? A finalidade desta guerra era conquistar todo Grecia, polo que foi unha batalla persas versus gregos. Isto ocorreu a finais de agosto do 480 a.C. Artemisia aportou 5 naves de guerra ao exército de Jerjes e, ademais, foi comandante dunha delas. Por lo tanto, estamos falando dunha muller que dirixe un barco de guerra no século V antes da nosa era. Impresionante. Despois da famosa Batalla das Termópilas, o rei quixo preparar a próxima loita, a que será coñecida como Batalla de Salamina, na illa co mesmo nombre. Alí era onde estaba a flota grega na súa espera. Artemisia recomendou a Jerjes esperar a que quedasen sen comida e bebida, e despois atacar. A pesar disto, fixo o que quixo a maioría, e atacou sen perder o tempo. Cando ian perdendo a batalla, Artemisia, moi inteligente, se usan posibilidades de escapar, colle e afunde un barco aliado. Os gregos pensaron que había cambiado de bando, ou que era dos seus directamente, e así logrou salvar a vida, xa que, como sabemos, os persas perderon esa batalla. Din que Jerjes exclamou: en la batalla, los hombres se han portado como mujeres y las mujeres como hombres. Os seus admiradores dicían que a raíña contaba con resolución e o sabía. Claro, as demais mulleres eran vistas como cobardes. Os gregos odiaban tanto, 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 que ofreceron 3.000 dracmas de recompensa para quen a capturase viva. Para que nos fagamos unha idea, ven sendo o soldo de 3 anos. Ata aquí o rastrexo sobre Artemisia I de Caria, raíña e comandante durante as Segundas Guerras Médicas, esperamos que aprendesedes moito. Chao!